Cando caeu, ainda lle deu tempo a chamar ao irmão para que lle trouxeran unhas pastillas. Dixo que parece ser que traeme unhas pastillas que me acaban de picar unhas velutinas. Pero sei que cando chegou o irmão xa estaba bastante maliño. A reacción foi moi rápida porque, bueno, si vemos aí a distancia que hai desde o silveiro hasta onde precisamente caeu el, serán 100 metros ou aproximadamente. Pois sí, tremendo. A Javier non lle deu moito máis tempo, Cando estaba cazando, pisou ese niño de velutinas, saíron directamente a por el era alérxico e anduvo pouco máis de 100 metros ata que quedou desplomado. Ainda así chamou ao seu irmán, dicíndolle que lle levara a medicación. O seu irmán tamén é alérxico, tiña medicación na casa, pero cando chegou estaba moi preto, xa non se puido facer absolutamente nada por salvarlle a vida a Javier, de 55 anos. Consternación total. Falábamos hai uns días de que estamos ao mellor nun dos peores momentos do ano para sermos atacados por un niño de velutinas. Por qué? Porque podemos pensar que ao mellor no verán é cando máis hai, pero non é así. Mirade por aquí porque os datos din todo o contrario. Justamente neste momento do ano, estamos en outubro, están nacendo novas raíñas e medrando, tamén novos machos e medrando, e aínda non morreron as vellas e os vellos, e por iso, no mesmo niño, se comparamos entre agosto, o mes de agosto, en pleno verán, e agora outubro, vedes que se multiplica o número de vespas, de 2.000 pasamos ata 10.000. Falamos de multiplicar por 5, precisamente porque están nacendo máis sen que morran as antigas. Isto significa que precisa máis comida. Isto significa que dentro da colmea, dentro do niño, non hai unha xerarquía, polo tanto todas están aínda máis avispadas, máis eléctricas, máis rabiosas. E por iso estamos vendo o que estamos vendo en parte, explicación, moitísimo cuidado. Hoxe estamos cun experto contra as velutinas, María, moita atención, porque estando en outubro xa levan os cantos niños retirados. Hoxe mesmo, canto retirou xa? Pois mirade, estamos nunha das épocas do ano na que máis presenza de velutinas hai, por tanto, ese traballo de retirada de niños tamén é bastante intensa. Así que hoxe queremos saber exactamente como se fai cun dos expertos maiores que coñecemos nisto da retirada de niños, Lolo Andrade. Moi boas tardes. Hola, María. Bueno, foi un día intenso hoxe. Cantos niños retiraches? Hoxe levo 14 e non parei un segundiño desde as 8 da mañá. Poderían ser máis, logo. Se non estuveran os núcleos de población tan separados, seguramente serían máis, pero bueno, xa é un bon número. En que lugares se adoitan atopar estes niños, como este que temos aquí hoxe? Aquí na zona rural, donde máis estou quitando é en árbores, pero tamén hai en vivendas, vale? Galpón, sitios así, pero en árboles, hoxe máis da mitade que levo son todo digamos que en árboles. Levamos en 10 días, Lolo, 3 falecidos por picadura de vespa velutina. Que é o que está pasando con elas e por que están atacando tanto? Temos que entender que leva moitos anos aquí xa, e claro, digamos que é moi fácil encontrarse con un nido cando vas a desbrozar ahora, porque exponencialmente hai tanta cantidade de niños que claro, a xente xa ten que pensar en tomar precaucións, vale? Sobre todo, quen teña un trator ou vaya a desbrozar a man o trator sin cabina, hai que ter cuidado, porque claro, desbrózalo ao momento e se atacan miles, como o home que ocorreu en Curtis a semana pasada. Falamos de algo clave, esa prevención, esa precaución, e precisamente ti deseñaches algo que é fundamental para os que están desbrozando, que é este traxe de protección, non? Como funciona e como o protexe? Este traxe, digamos, que é para que o poñamos encima do pantalón de desbroce, porque é tan gordo que as avispas non o poden furar, vale? É un traxe que se pon moi rápido, un solo, e como ves, é unha chaqueta super protexida, nos trae bolsillos para levar ferramentas, e logo ten unha máscara que tamén se pon moi rápido, vale? No meu caso, é de color roxo, porque as velutinas non ven o color roxo, as avispas non o ven, entonces eu traballo con un color roxo. Para o desbroce, xardineiros, particulares, alérxicos, sería deste color negro en cordura, para que resistese os empatos do desbroce e podesen traballar con el moitos anos. Falando de precaución, hai algunha maneira de saber, de previr, atoparnos cun niño de velutinas, por exemplo, no chan, como neste último caso? Que ocorre? No chan suelen ser nidos pequenos, entón hai pouco movimento de avispas e é máis difícil de ver. Nun nido destes gigantes o movimento é brutal, centos delas á vez, entonces se ve máis fácil, vale? Porque se está nun pequeno árbore, ti vas camiñando e ves un movimento.
pero no chan é máis complicado, porque son menos individuos, o movimento de pecoreo, o pecoreo é cando buscan a comida, é menor, entonces é máis complicado, vale? Que ten que facer a xente? Os pescadores, cazadores, pois, sobre todo, levar roupa hasta o cuello, porque o cuello é unha zona onde o veneno se transmite moi rápido a todo o corpo, porque temos as arterias principais, vale? E intentar, claro, no verán, pois quen vai con roupa gorda? Nadie, todos vamos con roupa fina. Observar, ter cuidadiño, vale? Non, outra cousa non podemos facer. Pois Lolo, moitísimas gracias por esos consellos, anotámolos todos e sobre todo tamén importantísimo, se nos topamos cun destes niños de velutina, fuxir rapidamente, chamar o 112 e sobre todo se nos picou, manter o móvil conectado porque así emerxencias poderános localizar. Bueno, o que nos preocupa principalmente son esas picadas mortais por velutina que xa levamos contadas máis das que deberíamos, por eso hoxe queremos saber como podemos identificar se somos ou non alérxicos a esas picadas. E por iso queremos preguntarlle a unha alergóloga, a Paula Méndez. Paula, moi boas tardes. Hola, boas tardes. Bueno, doutora, hai maneira de saber se somos alérxicos a unha picada da vespa se nunca antes nos picou? Se nunca antes nos picou ningún tipo de véspido, é dicir, nin a avispa común, nestra, que coñecemos aquí en Galicia con ese nome a xente, nin ningunha velutina, non vamos a ser alérxicos. A primeira vez non nos vai a producir ningún tipo de reacción, pero a partir de aí, sexa que nos picara recientemente ou fai moitos anos cando éramos pequenos, xa temos risco de facernos alérxica nunha segunda picadura. Isto é importante, Paula, porque obviamente estamos falando de 3 mortes en menos de 15 días en Galicia por picadas de velutinas, pero como dis, se nunca nos picou anteriormente, non podemos falar de resultados tan tremendos, senón que teríamos que ser picados con anterioridade e despois volver a ser picados para que sexa perigoso, non? Digámoslo así. Efectivamente, no único caso no que poderíamos ser perigoso e comprometer a vida serían casos de reaccións tóxicas, cando hai picaduras de moita cantidad de insectos, ou sexan moitas velutinas, ou moitas avispas, ou moitas abellas. Aí acumulase moito veneno e produce unha reacción tóxica, que pode ser mortal. Claro, doutora, por exemplo, se a min pois fai anos me picou unha vespa ou unha abella, se agora me pica unha velutina, estamos falando de que esta xa se contaría como a segunda picada, non? Se te picou unha avispa, unha vespa ou que chamamos nestra, sí. A abella é diferente, levan un mecanismo distinto, non se parecen as avispas cas velutinas, o sea, as abellas cas velutinas. Pero se te picou calquera tipo de avispa, sí. Claro, doutora, moita xente na súa casa e estes días, falando destes temas tan tremendos, a verdade é que preguntaban por aí se hai algún tipo de proba que nos poidamos facer de alerxia para sabermos se somos alérxicos ou non. Eu, por exemplo, cando tiña 7 anos metíme onde non debía nunhas colmeas e picaronme bastantes centos de abellas. E nunca máis fixen a proba, verdade? Non sei se sería bo facernos esa proba para sabermos se é que nos picou un bicho, se somos alérxicos. Paula? Por decir, si nos vamos a... Hola? Perdón, ahora sí que te escoitamos. Perdón, Paula. Perdoade. Non hai ningunha proba que poidamos facer para saber, predecir que vamos a ser alérxicos nun futuro. É dicir, solamente se fan probas de alerxia naqueles pacientes que tuveron unha reacción de alerxia compatible. Pero é o que lles digo sempre aos meus pacientes, é que nadie podemos saber se mañán vamos a ser alérxicos no cacahuete e comémolo moitas veces. Claro. É o problema da alerxia, que non se pode predecir. E hai algún tipo de vacina sabendo que sí que somos alérxicos? Sí, hoxe en día temos vacinas para as abellas, para as avispas, e a mesma vacina que utilizamos para as avispas é normalmente a que utilizamos para as velutinas, pero tamén temos incluso unha vacina específica para a velutina. E de feito, o tratamento con vacinas é de 5 anos para que os pacientes se manteñan protegidos 20 anos ou casi toda a vida, pero é certo que xa están protegidos, ao mellor desde a segunda, terceira dose de vacina, xa están protegidos. Paula, temos que despedir, quedamos en tempo, pero pareceme importante isto. Entendenche mal ou dixeches que, aínda que eu sexa alérxico ás abellas, non teño por que selo a la vai, as velutinas. Son cousas diferentes. Sí, son diferentes, as abellas son diferentes ás velutinas. Sí. Vale. É dicir, podo ser alérxico ás vespas, por exemplo, tanto a daqui como a asiática, pero non ás abellas. Ao revés. Non, ao revés. Ti ao ser alérxico ás abellas, non vas a ter risco de ser alérxico nin a velutina nin ás avispas. Pero se eres alérxico ás avispas, tes risco de ser alérxico ás velutinas. Efectivamente, aí estábamos dicindo.
Pois Paula Méndez. Maravilloso. Dende Vaya logo que consulta sí. che acabo de facer, Paula, perdoa. Bueno, faltaba máis, para iso estamos. Eu creo que hoxe quedaron moitas cousas claras para todos os que nos están vendo dende a súa casa e todo grazas a ti. Paula Méndez, doutora, alergóloga, moitísimas grazas por atendernos esta tarde na Hora Galega. Grazas a vos, bo día.